A Festa da Filloa de Muimenta estáse a celebrar esta semana nas redes sociais. Como este ano non se pode ir ao feiral, os organizadores convidan a todas as persoas que o teñan a ben publicar fotos, comentarios, vídeos e así, entre todos, manter viva a festa que deu comezo no ano 1992, fiel á cita do día 1º de maio. Calquera idea é válida para que non esmoreza a tradición de facer as filloas nas planchas de ferro ou pedra e saborealas ali mesmo, no recinto Manuel Vila. Con cancelos que aluden a filloa e a súa festa, é posible utilizar todos os que se lles ocurran. A veciñanza acolleu moi ben a iniciativa. Hai 28 anos que a Comisión Organizadora da Moesmu puxo en marcha a iniciativa co fin de recadar fondos para a mostra exposición. No 2008, a festa de exaltación dunha das máis afamadas sobremesas da nosa gastronomía foi declarada de interese turístico galego e cada ano atrae centenares de persoas a Muimenta. Agora, é preciso agardar o remate do estado de alarma para saber ata cando se pospón. Polo momento, é ata o vindeiro domingo, o festexo segue a ser virtual.